co obxectivo de poñer en valor a fachada marítima da localidade e que esta presente o seu mellor aspecto de cara á tempada estival. O Executivo outense vén de iniciar labores de mantemento nos paseos marítimos do Freixo e Broña. Os traballos incluídos no Plan de Mellora e Mantemento de Infraestructuras Municipais van con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, cun orzamento duns 50.000 euros. Básicamente consiste en mantemento. Estas son infraestructuras, no caso do Freixo, que dende que se fixeron non foron restauradas, reparadas, hai varios anos diso, e necesitaban unha actuación polo menos, digamos, de mantemento, xa non estrutural, pero de mantemento básica. E iso é o que se está facendo nestes momentos. O igual que se vai facer, xa nos próximos días, no paseo que continúa dende a Praia de Broña hasta a Punta da Requeixo. Non? É un investimento de perto de 50.000 euros. O Concello ten previsto ademais solicitarlle tamén a Portos de Galicia unha actuación complementaria no Peirao do Freixo, que permita poder levar a cabo a reparación das táboas en mal estado. Nós seguramente pues vamos solicitar a propia Portos de Galicia, no caso da zona do Freixo, algunha actuación complementaria, porque estamos vendo que non só é mantemento que se precisa, en algún caso, senón hai algunha mellora estrutural, sobre todo que ten que ver coas propias táboas do paseo que están en mal estado, e que entendemos que, pues como ten un carácter máis estrutural, Portos de Galicia debería colaborar ou debería encargarse desa xestión, non? Entón, o que queremos é decentar os nosos espazos, son espazos moi visitados, tanto os da Praia de Broña como o Porto do Freixo, e telos a punto para o verán, mas para os anos que veñen, non? O que non podemos é ter infraestructuras que non estén cuidadas, e o noso compromiso é justamente eso, coidar e manter o que temos, e chegarlle a todo o que poidamos. Evidentemente temos moitas infraestructuras e non poderemos chegarlle a todo, pero sí, polo menos as máis significativas e as máis visitadas, telas ben coidadas.